capitalidade como capital de Galicia. Pero no ano 2000 fomos capital europea da cultura. No ano 2002 fomos designados pola ONU para o premio que se chama Hábitat como o mellor exemplo de rehabilitación de unha cidade histórica a nivel do mundo. Seleccionou 40 exemplos de xestión en diferentes áreas, era o modelo das mellores prácticas, e a única cidade española seleccionada que foi escollida como a referencia a nivel mundial foi Santiago de Compostela. Nós vivimos como unhos genes de construir unha cidade nova, respetando a nosa historia, querendo a nosa historia, comprometidos coa nosa historia, pero fixemos unha cidade nova. En estes 8 anos pasaron moitas cousas, pero desgraciadamente moi poucas todas. A todos nos gusta ser prudentes e non nos gusta parecer pesimistas, pero a realidade non é que Santiago quedara estancada, é que Santiago se está peor que no ano 2011 en todos os ámbitos que poidamos mirar. Todos nós sabemos o que pasou. Tuvemos unha etapa casi escatolóxica, tamén de etapa de destrucción, na que entraron unhas personas do Concello que podían ter outro proxecto distinto. Era normal, é normal a alternancia en política. O problema é que non había outro proxecto, foi a destruir o que había sin ter nin capacidade, nin interés, nin outro proxecto siquiera para poñelo en práctica.